agradecer a presencia aquí hoxe en Guillermo Vázquez, noso portavoz nacional, e para que non tenso oídos ahora sí. Bueno, gracias a todos por vir aquí, boas tardes a todos, e queremos agradecer a presencia hoxe aquí de Guillermo Vázquez, noso portavoz nacional, os alcaldes e alcaldesas do noso contorno veciño, tanto como o Tomiño como o de Porriño e todo máis, portavozes do delegado do Concello da Comarca, os candidatos a alcaldía do Baixo Miño e de todos e a todas vos. Para hoxe é un día histórico porque imos a presentar a persoa que nos axuda de todos e de todos vos vai ser capaz de cambiar este Concello. Vamos a gobernar este Concello. Nós queremos gobernar, queremos facer algo por Tui, algo que sexa de verdade histórico e facer unha cidade que podamos vivir todos en condicións. Neste acto queremos presentarvos a candidatura coa que o BNG afronta as vindeiras eleccións municipais e que encabezará o noso actual portavoz municipal Laureano Alonso Álvarez. Imos a dar a conocer aos homens e as mulleres que farán cara e darán voz ao proxecto do BNG en Tui. Nós xa temos completa esa lista de homens e mulleres e xa estamos traballando para cambiar a nosa cidade, cousa que deixamos de facer todos estes anos. Outros ainda andan con liortas internas. Nós xa levamos tempo traballando para afrontar o cambio en Tui, con nosos concelleiros actuais e o que hoxe se xunta ao resto da candidatura. Unha candidatura feita para ganar, feita para facer Tui en condicións. Que a vosa forza hai futuro. Moitas grazas. Vou dar paso a miña compañera Carmen Verde, concelleira no Concello de Tui. Boas tardes a todas e a todos. Agradecemos moito a presenza aquí do noso portavoz nacional Guillermo Vázquez. Tamén agradecemos á alcaldesa de Tomiño, ao exalcalde e futuro alcalde de Tomiño e ao resto dos portavoces locais do BNG, aos candidatos para as alcaldías do Baixo Miño do BNG e, por suposto, a todos e a todas vos por tervos achegado aquí neste día que para nós é un día no que temos moita ilusión. As mulleres e homes que formamos esta candidatura somos un equipo de xente cun proxecto comprometido con Galiza e, por suposto, da cidade de Tui. Compromiso que asumimos con moita ilusión e tamén con preparación para gobernar, se vos así o queredes, asumindo a responsabilidade que iso supón. A situación económica e social que estamos a vivir hoxe en día é moi dura e incluso dramática para moitas familias e para moitas persoas. Nestas circunstancias, o BNG deixou de ser unha simple opción para se converter nunha auténtica necesidade, na única opción posible. O BNG, o Bloque Nacionalista Galego, é a única opción posible frente a un Partido Popular que renuncia a un maior autogoberno para Galiza dende a Xunta e a unha maior soberanía financeira coa que impulsar a nosa economía. É a única opción posible frente a un Partido Popular que predica austeridade á hora de investir en benestar social, que desmantelou o sistema galego de benestar construído polo nacionalismo no seu paso polo goberno, pero que non ten reparos en gastar millóns de euros en visitas do Papa ou en eliminar os libros en galego das escolas. A única opción posible frente a un Partido Popular máis interesado en aniquilar a nosa identidade como pobo que no benestar social das galegas e dos galegos. A única opción posible tamén frente a un Partido Socialista tan socialista que lle dá millóns de euros á banca privada ao tempo que baixa os salarios dos funcionarios públicos e impulsa a reforma das pensións máis regresiva que tivemos da nosa historia e que pretende privatizar as caixas de aforro para entregarlles os nosos diñeiros aos mesmos banqueiros que crearon a crise económica que estamos a padecer. O Bloque Nacionalista Galego é a única forza política que non comparte o modelo económico que estamos a sufrir, que está coa clase traballadora, cos autónomos e coa pequena e a mediana empresa, e vai non estar tamén desde o ámbito municipal. Como pode sobrevivir Tui sin un plan de dinamización de emprego?
Como pode seguir agonizando a nosa cidade sin un plan de revitalización para o seu casco histórico, onde caen casas todos os días? Sin un plan de turismo que reactive a súa economía local? Como pode seguir crecendo o noso concello sin potenciar as súas parroquias? O BNG nunca aceptou a resignación fronte a un goberno incompetente e alleo aos problemas das veciñas e dos veciños de Tui. Máis preocupado en solucionar a débeda das empresas privadas do alcalde do seu xenro que en gobernar para a cidadanía. Darles a todas e a todos, efectivamente estamos neste acto de presentación do equipo e da candidatura e do candidato do Bloque Nacionalista Galego ás vindeiras eleccións municipais de Laureano Alonso, que nós esperamos naturalmente que co seu apoio sexa o alcalde de Tui no vindeiro mandato e así efectivamente, como decían as compañeiros e a compañeira que me precedeu no uso da palabra, empezar a cambiar unhas cousas que vai sendo tempo de empezarlas a cambiar, non? Porque como se siga por esta vía, eu non vou a describir cal será o panorama despois do escrito pola compañera, despois de non sei cantos anos me decía, cal será a perspectiva outros 20 despois, non podía ser absolutamente tremenda. Por lo tanto, confiamos no vosso apoio, no seu apoio, para empezar a cambiar, e ese cambio ten que vir da man do Bloque Nacionalista Galego ou non virá, non? Nos decimos sempre, e así está escrito nos nosos lemas, que é tempo de compromiso con Galiza, evidentemente que o é tempo de comprometerse, un ten que elexir campo, elexir saber de que lado está, se está do lado dos banqueiros e das grandes corporacións ou está do lado da xente, non hai máis. É así de simple, así de difícil, non? E nós, desde logo, creo que demostramos día sí, día tamén, que estamos, desde logo, do lado deste país, do lado dos intereses xerais de Galiza e do lado das persoas. O demostramos todos os días, non? Xa sei, teño dito máis nunha ocasión, que é unha posición menos cómoda, non? É moito máis cómodo estar do lado do solo que máis quenta, en fin, desas zonas moito máis templadas, onde non agasallan moito máis, onde dan máis palmadas, non? Pero eu creo que, en calquer caso, sempre se durme mellor estando do lado da razón, e a razón é a razón das persoas, non? E o que demostramos todos os días na defensa do idioma, da sanidade pública, do ensino público, dos dereitos laborais, salariais, etc., non? Estamos do lado dos pensionistas ou estamos do lado dos autónomos, día sí, día tamén. En calquer caso, eu xa sei que hoxe vides a escoitar a Laureano, obviamente a que pides escoitar, eu, polo tanto, pois me limitarei, como sempre, a facer de teloneiro e a falarvos de algunhas cousas que eu creo que tamén hai que falar, porque estamos en Tui, estamos en Galiza, estamos no mundo, e dende logo tamén convén ter posición política sobre cousas que acontecen ao noso redor e que nos afectan, a pesar de que ás veces pensemos que non, non? Boas tardes a todos e a todas, gracias por estar aquí. Por aí está a alcaldesa de Tomiño, está Marcos, o alcalde de Salceda, que dixo que estaba aí, está por aí. Candidato do Eixo Miño, compañeiros, amigos e amigas. Eu creo que falar de Tui é moi fácil. Aquí, en 4 anos, non se fixo absolutamente nada. Esta mañán, cando me levantei, collín un xornal e vein unhas declaracións do candidato, eu diría candidatiño, do Partido Popular, vexo unhas declaracións que decían algo así como falar do pasado é de fracasados, algo así. E eu quedei-me pensando, digo, pero como este home se atreve a decir isto? Un home que leva 13 anos nun goberno e que foi concelleiro antes xa, participou nunha moción de censura, é dicir, o fracasado será él, e o pasado é él. Consecuentemente, un siloxismo aristotélico, falar do pasado de fracasados, as dúas condicións as ten él. É un fracasado e o pasado significa o Partido Popular en Moisés Rodríguez. Iso é algo que xurdiu, pois, hoxe, non? Pero eu teño, digamos, unha idea de un pequeno discurso que ofrecervos,
para tratar de sintetizar un pouco o que pasou nestes anos e tratar de alguma maneira tamén de ilusionarnos. Eu creo que falar de política municipal e falar de ilusionar os veciños, de transmitirlle confianza e, sobre todo, presentarlle algún proxecto que sexa creíble. Non vamos a falar de proxectos que presentaran outros partidos, noutros momentos, porque iso xa sabedes todos que o que deu de sí, non? Que non fixeron absolutamente nada. Quero vos convidar a todos os que estades aquí a facer unha pequena reflexión acerca do que leva acontecido no Concello de Tui nestes derradeiros anos. E que non é máis que a continua decadencia e o devalar máis triste dunha cidade chea de historia e de posibilidades que desde hai 35 anos, bueno, algún máis xa, vive na máis absoluta e manifesta decadencia debido á falta de ideas e de compromiso dos distintos gobernos do centro-dereita que tiveron o poder. Nestes derradeiros 4 anos, e a tenza de que ningún grupo acadou a maioría absoluta, o PP buscou aliados. Primeiro, co grupo do señor Díaz Guedes, un home que todos coñecedes, quen se votou a si mesmo para permitirlle ao PP gobernar. E cando xa non lles valía numéricamente, o señor Rocha e o seu fillo político, que é o candidato do PP, o candidato José Rodríguez, caíron nos brazos do Grupo de Acción Tudense, que conta con 4 concelleiros. Estes devaneos, amores e desamores, esas reunións de mesa camilla, non fructificaron porque os 13 concelleiros da dereita non buscan outra cousa máis que o poder polo poder. Eu, amigos, quero vos enseñar un documento que teño aquí que explica claramente que foi o que pasou nestes 4 anos. Este documento que teño aquí foi remitido por 5 concelleiros do Partido Popular a un señor que vos sonará o nome, se chama Alberto Núñez Feijóo, naquel momento era presidente do Partido Popular de Galicia. Escribiron en castelán, non vai a ser que non o entendera, porque o líder Núñez Feijóo en galego non o entendía, e dixeronlle cousas moi curiosas. Dixeronlle que estaba o alcalde pactando co señor Díaz Guedes a escondidas de todos os compañeiros. Dixeronlles que tiñan pactado 2 anos de goberno de Rocha, 2 anos de goberno de Díaz Guedes ás costas dos seus compañeiros. Que os orzamentos os cambiaba o alcalde e o seu fillo político según a súa decisión, sin contar con ninguén. Pero non vos quero aburrir, o máis interesante é a conclusión do que lle din estes concelleiros, estes 5 concelleiros de Tui, do Partido Popular, o entón portavoz, o secretario do PP de Galicia, hoxe presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo. Dícelle, vou a traducilo porque está en castelán, por todo isto e pola falta de confianza que nos ofrece o noso alcalde e o seu fillo político, antepoñendo os seus intereses persoais e familiares aos intereses do partido, e sobre todo a cidade de Tui, e ante o temor real de perder a alcaldía, facemos este escrito. E este escrito está asinado, non sei se mirades, por 5 concelleiros, que o negan eles, Isto o negan os concelleiros do Partido Popular. Está asinado polo señor Antonio Castronegro, José Prada Álvarez, Patricia Ricón, Manuel González Vázquez, Manolo Rato, todos coñecedes, e María José Rosada. E que fixo o alcalde? A 2 os castigou, a José Prada e a María José Rosada. Lles quitou a adicación. Pero eles, moi dóciles, seguiron votando polo Partido Popular en todos os plenos.